E hoxe quero falar a todos os que gobernan para que fagan que a xente, os ciudadanos, teñan máis conciencia sobre súa propia vida e o coñecemento do aldea, do pobo que vivan, de que teñen un legado dos seus ancestros, de que teñen que tamén saber convivir cos restos dos veciños, que cada veciño ten súa característica, a súa espiritualidade, a súa maneira de ver o mundo, e que temos que saber convivir uns cos outros. É moi importante. A terra galega ten moito legado de Dios, desde tempos inmemoriais. E, sobre todo, respecto desde os nosos maiores, a xuventude, a xente de mediana edad e aos nenos. Todos eles conforman este mundo que nos rodea. E nós temos que transmitir entre uns e outros ese amor pola terra e incluso por os veciños, e saber convivir uns con outros en armonía e respetando as características de cada un de nós, porque todos somos valiosos. É certo que a mellor podes ter cousas que non sabes que levas, heridas de infancia, eu que sei, cada un ten súas propias vivencias. Hai desde huérfanos, hai divorciados, hai de todo, e todos son valiosos, todos teñen unha historia que contar, se eles queren tamén, que hai que saber respetar. E non por iso son menos valiosos. Xa decían nosas abuelas que había que saber respetar a todos e saber convivir, porque a gracia e a espiritualidade de cada un de nós nos fai únicos e especiais. Por iso, desde esta máxica terra galega, moitísimas gracias e moi bo día. Chao.